Canto daría por atopar as palabras axeitadas para dicirvos a gratitude, a alegría, a ilusión que significa esta honra, senén, que tedes conmigo neste día único que nunca soñei, neste 20 do mes de María, do mes das rosas, labios divinos. Por eso é que todas as nosas nais chámanse María, e por eso é que solo elas saben decir inteiro, aínda que sarabee, no medio e medio do seu corazón, aínda que arrolle no medio e medio do corazón noso. Quixera saber, decir redondo, que a verdade das laranxas ven amarradiñas na pola ao erguer o día, a emoción caudalosa que me reborda. Quixera decir ben que é un milagro este, que é un recado de Belén, o meu pesebre, onde reinan as ortijas e as espiñas, e po meu candil, que tan pouquecho alumbra, po meu pesebre que non está acabado na roca, non o, que é de carballo retorto e mal traballado na parede do cortello dos becerros. Pero tamén din que é certo que María, a nai de Cristo, parecíase tanto ao Jesús, o seu fillo, que os veciños decían: nunca unha nai se somellou tanto a un fillo. E contan tamén que cando María ollaba pair unha sonrisa nunca vista no mundo, nacida recén, medraba no seu rostro como medra a sombra dos carballos no lombo da tarde, camiño da noitiña. Hoxe, amigas e amigos, quero nombrar a Laxeiro, a Pesqueira, a Carlos Oroza, o Arturo Baltar, maestros meus que tanto me valeron e tanto me valen, e que son áncora radiante e unánime da néboa da aldea nosa, da terra nosa, e que sementaron en min e rarean en min soños esperanzados e misterios e acios de uvas dulcísimas. E pa vos, amigas e amigos de vocación, salud e boa fortuna nos mares desta vida, e que teñamos sitio na carne dos días dos nosos tempos. E pa vos, académicos e estudiantes, traballadores e empresarios, xente do agro e do mar e soñadores varios, que o misterio de Belén reine nas nosas entrañas e que entre todos amasemos o puente da vida, cariñoso, bonito, o puente da vida sano, luminoso. Querido Senén Barro Ameneiro, que esta universidade campe sempre na vida de Galicia como a Vía Láctea campa no ceo, e que se abra por todos os carreiros, ríos e nubes, e sea porta do sol, ámbito propicio nas nosas ansias, e que cumpla aquel deseo de don Santiago, Ramón e Cajal. A cultura consiste en darlle alas a quen ten maus, e maus a que ten alas, pero non olvidemos que o tamaño da planta corresponde sempre ao da súa maceta. E querido Senén, que se cumpla o soño de Francisco de Asís, que medre o centeo e o trigo, que en todas as carreteras, que en todos os patios, que en todas as alamedas, que en todos os campanarios do mundo, os gorriós e os paxariños todos que tanta alegría poñen nos nosos días, vivan animosos e radiantes, fartos de trigo e de centeo, que eles son xente principalísima e afina máis e mellor que ninguén o noso corazón. Amigas e amigos, que dentro de moitos anos os nosos futuros dixan de nós: eran xente mañosa e coidaban as fontes, e sabían que Belén quere dicir pan, e sabían que Belén quere dicir carne, e que escribíamos nós con punteiros na cantería das nosas casas con letras do color das cereixas ambroas polo San Juan,
benditos aqueles limpios que son de corazón. Bendito o aire que arrola a risa dos meniños. Bendito o fume das nosas casas e os cómaros e as troitas e as silveiras doentes de moras pola Santa Mariña. Bendita a sombra dos castiñeiros e o seu abrigo e as orellas de lebre con arroz dos castiñeiros. Benditos por siempre os limpios de corazón. Amén.